O Centro Cultural Marcos Valcárcel acolleu esta mañá unha nova reunión da Comisión de Transporte Metropolitano, convocatoria na que se avanzou na configuración de 8 liñas piloto, no referido a extensión, itinerarios, frecuencias separadas. Un proceso moi complexo, segundo destacou o presidente provincial Luís Menor, dado que é preciso combinar as necesidades de todos os concellos da área metropolitana, pero no que están moi implicados e coa vontade de seguir avanzando. A formulación de liñas piloto foi un dos acordos alcanzados na última reunión, celebrada en marzo, onde ademais da definición de paradas e frecuencias tamén se acordou estudar o impacto que terían esas rutas no transporte interurbano e os custes que suporía a posta en marcha destes novos servizos. No referido ao custe económico, Luís Menor explicou que as contías sinaladas polo Concello de Ourense resultan ser moi elevadas en razón á extensión que se pretende e, sobre todo, por incluir custes fixos que entenden poderían ser derivados do contrato coa concesionaria. Ante o escenario que se abre coa entrada dunha nova concesionaria de transporte urbano na cidade, a Comisión formulou a necesidade de facer un estudo económico, agora que teñen os custos reais do contrato actual máis todos os datos da nova adxudicación. Isto non implica un novo estudo dende cero, segundo matizou o presidente provincial, senón perfeccionar o estudo cos datos da nova adxudicación, que creen que van ofrecer os custes máis beneficiosos. Luís Menor manifestou que o punto que realmente desestabiliza a proposta económica actual é a contía do billete, que tería un prezo absolutamente fora do mercado e que calculan alcanzaría uns 29 euros. O Concello de Ourense ten marxe para reducir os custes fixos da extensión de liñas, entende Menor, e, por tanto, facer viables as 8 liñas que se propoñen con carácter piloto.